Nos mantivemos no ano 2023 e 2024 reunións co BNG. No mes de febreiro e marzo, aí tedes as datas, non? En esas 3 reunións que mantivemos, como voceiros e parte integrante de ambos partidos, a nosa proposta foi sempre a mesma. Había que repartir a alcaldía e formar un gobierno alternativo, repartindo tamén concellerías. Nas 3 esas reunións, eles tiveron que debatirlo na súa xunta local e a conclusión a que chegaron era que sí, que había que formar un gobierno alternativo, pero que tiñan que ter a alcaldía en exclusiva durante todo o tempo. Como nas 3 xuntanzas a conclusión foi a mesma, deixamos de xuntarnos e xa non houve máis contactos. Hasta que se produxo esta nota de prensa nosa. Ao producir esa nota de prensa nosa, eles dixeron públicamente de que se habían enterado e que non habíamos mantido ninguna reunión e que habían sido enterados por esa nota. Claro, iso non é certo, porque o día 15, o día anterior ao pleno, o día 16, eu fixe unha chamada persoal a Secundino, dicíndolle que en vez de consensuar posturas comuns ante as propostas que iban a levar ao pleno o Partido Popular, o que cumpría era for prim o desgoberno, porque o mismo alcalde estaba dicindo de que non se sentía con capacidade para sacar os temas adiante. E propuxenlle ter unha reunión, manter unha reunión, para chegar a un acordo alternativo. El dixo que non había ningún tipo de problema, pero que a súa postura xa coñecíamos, que era o BNG manter a alcaldía en exclusiva. Vale, pois entonces deixamos de falar, xa non volvemos a ter ningún contacto. Logo sacaron unha nota de prensa, bueno, aquí está máis explicado. Logo nos tuvemos unha reunión en Ourense, porque o que eles decidiron cando foi a nosa presentación o día 25 de xaneiro que lle presentamos a proposta era a mesma que lle habíamos dito telefónicamente: formar un gobierno alternativo repartindo as concellerías e a alcaldía 16 meses para o BNG e 12 meses para o PSOE. Eles debateron na xunta local, non se puxeron de acordo, e cual foi a decisión que adoptaron? Trasladarlle a responsabilidade da decisión aos seus órganos de dirección. Así o fixeron, e os órganos de dirección do BNG puxose en contacto cos órganos de dirección do Partido Socialista de Galicia, e nesa xuntanza que se fixo en Ourense acordouse aceptar a proposta do Partido Socialista de Galicia, concretamente do PSDG de Viana do Bolo. Aceptaron a proposta e quedamos emplazados a xuntarnos o lunes seguinte, isto foi o mércores, en Verín, para facer o reparto de concellerías. Esa decisión trasladanlle ao BNG de Viana, a xunta local, e sin saber por que nin por que non, a xunta local do BNG non acepta esa decisión. Póñense en contacto a nosa dirección, que a dirección deles, o luz pola mañá, para ver a que hora nos xuntábamos en Verín, se xuntaban en Verín, e manifestalle que teñen que ir a Viana para reunirse que a xunta local, que hai un problema. Veñen a Viana, falan, e ao final a decisión que toman é deixar fora o acordo que había aprobado a dirección e nos iban a pasar unha nova proposta. Pasan unha nova... As datas todas están aquí expostas que nos vamos a dar a todos. Pasan a proposta que é a seguinte: aceptan formar un gobierno de coalición, aceptan eles ter nos un ano de goberno e eles o resto, que xa non sería 16 meses porque xa transcurriu un mes, e poñen unha condición, e a condición é que o voceiro do Grupo Municipal Socialista non pode ser nin alcalde, nin teniente de alcalde, nin formar parte do equipo de goberno. Nos collemos esa nota, dixémosle que daremos resposta, sentámonos na nosa sede, debatemos durante varios días, porque é unha decisión complexa, e aceptamos ese invite. É dicir, eu estaba disposto a renunciar a alcaldía, a teniente de alcaldía e a formar parte do equipo de goberno. Ante eso temos que buscar unha alternativa, e a alternativa é quen pode ser o que tome a alcaldía do grupo do Partido Socialista de Galicia.